Bo día a todos, gracias pola asistencia. Vamos a dar comenzo a este pleno extraordinario con dos puntos da orde do día. O primeiro deles é aprobar o recoñecemento extrajudicial de crédito número 13/2019. Ben, perdón un momento só. Na comisión, outro día tuvimos outra comisión que iba outro tema, que era o tema da expropiación e todo eso. Falaba de que entraba tamén en pleno, ao final. Sí, pero que hai que completar a documentación. Revisando a documentación faltaba un documento, como revisando no servidor do FTP, e completar a documentación que se pode hacer. Por eso decimos que non tampouco un tema urgente, decimos non trae. Ben, vos veis, na orden do día hai dous reconhecementos de créditos extrajudiciais. Se queredes saber, tratámonos conjuntamente ou votámonos por separado, como digas. No primeiro caso hai o número 13, con un importe de 86.585,82 euros. No número 14, hai unha serie de facturas con 847.285,20 euros. Todas elas son facturas correspondentes a finais do ano 2018, que estaban pendientes de pago, e por eso se utiliza o procedimento de reconocimiento de crédito extrajudicial para proceder a seu pago. E hai que indicar que no primeiro, no número 13, esas facturas teñen a advertencia de reparo suspensivo por parte da intervención municipal. Pois, hola, bons días. Dende Xuntos por as Pontes, como son dous expedientes diferentes, o primeiro ten un reparo suspensivo, como sempre, no reparo suspensivo vamos votar en contra, no outro ímonos abster. Evidentemente, non podemos votar a favor de facturas por valores de máis de 800.000 euros que van destinadas a cousas como formigón e áridos, comidas, festas, carpas e viaxes e publicidade na prensa. Especial referencia ao evento As Nosas Mulleres con 9.232 euros, que nos parece unha exageración, e que nos parece, eu estive nese evento e creo que se podía facer de outro xeito. Hai profesionais nas Pontes perfectamente capacitados para presentar o acto e hai músicos e artistas nas Pontes perfectamente capacitados para desarrollar ese acto. Non contratado a empresas, supoño que amigas, o mesmo que unha contratación de 1.000 euros para unhas imaxes a Valentín en Madrid. Tamén nos parece outra exageración. É unha tomadura de pelo a todos os ponteses e pontesas. Xa, para finalizar, a viaxe ao Madrid de Ana Monse, 532 euros nun voo de avión. Eu a Madrid, a verdade que viaxo con frecuencia porque teño un irmán vindo ali, e a verdade que nunca me costa máis de 50 euros ida e volta. Que 532 euros nunha viaxe a Madrid pareceme bastante unha cantidade elevada. Entón, por estes motivos, sin extenderme máis, imos votar en contra no reparo suspensivo e absternos na outra. Bos días. Sobre o primeiro punto que comentabas, María, sobre o tema das nosas mulleres, decirche que foi un proceso que tivo que salir a licitación. Sabes que hai unha nova lei xa desde hai bastante tempo que nos obriga a sacar a licitación todos aqueles procesos que se manteñen no tempo. Este era un dos casos. Obviamente, o que a nos gustaría e o que facemos sempre que podemos é contratar todos os eventos que se fan no municipio ás empresas da localidade. Pero a realidade é que a lei nos obriga a licitar e a facer os procesos abertos. Precisamente por eso, este ano foi esta empresa que me levou a cabo cando en outras ocasións se fixeron empresas das Pontes. O tema dos viaxes, comentarche que a nosotros normalmente cando se nos cita para acudir a unha reunión ao Ministerio ou a calquera entidade, non se fai, obviamente, con 5 ou 6 meses de antelación, co cal o precio dos billetes varía moito. Cando sabes que tes unhas vacacións programadas e podes coller os viaxes
con 5 ou 6 meses de antelación que cando tens que facer a semana antes. Se consultan os precios e normalmente se colle o voo máis barato, evidentemente. Sí. Bueno, nos vamos a votar en contra nos dous. Ímolo facendo xa temos advertido en canto a reconocimientos extrajudiciais. Si nós non temos malas contas, hasta o día de hoxe trouxechedes a pleno 8 reconocimientos extrajudiciais. No mes de febreiro trouxechedes 3, no mes de marzo outros 3 e agora estamos con 2 reconocimientos extrajudiciais. Estamos falando dun montante en total entre os 8 reconocimientos de preto de 1.400.000 euros, afectados por en torno a unas 1.000 facturas. Claro, isto vai haber que pagar e para pagalo non estarán contemplados nos orzamentos e teredes que tirar de partidas que van a disminuir a súa cuantía. Hasta donde nos chegamos e vendo os decretos que tedes aprobados agora no mes de abril, hai modificacións de crédito e que afectan directamente a estos 2 reconocimientos extrajudiciais e en algún deles afectar a partidas que teñen que ver con servicios sociais, por exemplo. É dicir, tal e como comentaba a compañeira de Xuntos para as Pontes, para pagar formigón, para pagar carpas, vades a menguar, vades a quitar, vades a retraer cartos de servicios sociais, por exemplo. É outro argumento máis para que o BNG vote en contra, evidentemente. Estamos falando de 1.400.000 euros. Recordar que a propia residencia xeriátrica vos tedela cuantificada en 1.000.000 euros. Por lo tanto, pues, con este 1.400.000 teríamos feito xa a residencia xeriátrica e estaría xa en funcionamento tamén. Bueno, unha decisión que tomades vos. Comentaba ahora Ana acerca de algunhas facturas que o problema é que tedes que cumplir cun requerimento legal, non? Hai que sacaros a concursos, hai unha nova lei e tal. Non entendo moi ben entonces por que venen estos reconocimientos extrajudiciais, porque se cumplirades legalmente o que establece a legislación, que parece que os preocupa, pues non estaríamos en esta situación. Non estaríamos en esta situación. Logo, ese argumento non se pode comprar. Sí, bueno, Kiko, aí rebato cheo. Sí, parece la caca, ¿no? Sí, hombre, pero un pouco. Bueno, sí, moito máis cousas seguramente. É dicir, Ana, o que te estaba dicindo, e que lle contestaba a María, era que ese procedimento ás nosas mulleres foi licitado. Un procedimento super simplificado, se mal non recordo, efectivamente, nun dos procedimentos, no número 13 completamente, no de raspalo suspensivo, advirtese por parte de intervención de que hai que facer a licitación, efectivamente. Todo pouco a pouco se vai sacando a licitación, non temos os mimbres suficientes para facer todo o que quixéramos. Ojalá pudiéramos facer todos os contratos en tempo e forma, pero desgraciadamente temos os momentos que temos, unha secretaria, como son administrativas e contratación, e o que temos facendo, despois de pasar o proceso de adaptación que hubo a nova lei de contratos, que foi o 9 de marzo por organización, ainda non fai un ano, o cual vaise xa avanzando a bon paso. Lógicamente, ainda quedan contratos por sacar a licitación, pero neso se está traballando para que pouco a pouco estén todos ao día. Bueno, de eso falaremos máis adiante, porque tamén temos algún dato e tamén aparecen os expedientes, non? Dese pouco a pouco que decides que vades traballando e que vades sacando cousas, que non hai limpios, que non hai persoal, bueno, o argumentario de sempre, pois que será o que motive que, por exemplo, agora, nesta semana de campaña electoral e na que nos queda para as municipais, pois teñamos o pobo inzado de obras, pero é iso, a xente non ten por que pensar mal, é exclusivamente debido á nova lei de contratos, non? Que vos impide facelo con maior planificación. A mí hai unha serie de facturas nas que nós tamén nos gustaría entrar, algunhas delas xa foron comentadas, pero, por exemplo, figuran unhas sobre o sistema de suxección dos contenedores, non? Aquelo que, se non recordo mal, Monse, cando nos vendía deso novo contrato e a nova ubicación desos contenedores, decía que, entre outras ventaxas, o que tiña, que dado o seu volumen, o que ocupaban e demais, pois que non iban a ter problema, que non se iban a mover co vento, non? Eso era un argumentario
que utilizaba Monse, como digo, ¿no? Lástima que hoxe non espina, porque entonces podíamos comentar con ela, ¿no? Pero bueno, queda aí, ¿no? Ahora aparece o sistema de suxección, o cal quero dicir que sí, que se moven co vento, ¿no? Sí que se moven, hai que suxetarlos. Pero o curioso é que nós, nunha pequena volta, e sin andar guiando polo miúdo, vemos que suxetados con ese novo sistema, que é un tubo doblado con 2 tornillos, nin siquiera 4, non? Pois vimos algún nas rúas céntricas do pobo, algunha na avenida das Campeiras tamén, pero non vimos todos os contenedores suxetados, non teñen ese novo sistema de suxección, e sin embargo estamos pagando, ou creo que vades a pagar, 18.000 e pico euros. Claro, se facemos a proporción, cando se teñan suxetados todos os contenedores, van a subir un precio donde aquela ventaxa económica que tiña o contrato a respecto de outras ofertas vai ir tomar polo saco, directamente. É dicir, vais estar gastando máis do que estábamos gastando e por encima dándolle a unha empresa que tamén vai estar cobrando máis do que decía na súa oferta económica, non? É un pouco contradictorio. Igual non lo podedes aclarar, non? Igual é que vades facer xa o pago para adiantado para que poidan poñer a suxección desos contenedores. Ou igual temos algún erro de interpretación nos, non? Nos, contando por enriba, xa digo, vimos 6 contenedores que tiñan ese sistema de suxección. Creo que hai bastantes máis. Si por 6 vamos a pagar 18.000 euros, cando se teñan todos feitos, a ver a donde vamos. O tema do formigón xa nos levamos insistindo moitos anos, non é de agora, xa levamos insistindo moito tempo, e fixéramos a conta no último pleno onde traíamos o reconocemento extrajudicial e andábamos nos 30 e pico mil euros. Bueno, con este novo reconocemento que traedes xa nos ponemos preto de 70.000. Bueno, variáchedes tamén a forma de facelo, fai 4 anos fixéchelo todo nos últimos 15 días de campaña electoral das municipais, algunha tuvo que pagar despois. Aquí non sei se é que tedes medo que non vades a poder pagar despois ou calé que se adiantades a forma de facelo, non? Pero bueno, a nós tamén nos parece moito carto 70.000 euros en formigón. Insistimos que nos gustaría verlo, non? O das carpas, que xa van en 35.000 euros tamén, moita carpa de Dios, non? Por certo, algunhas carpas ou algunhas facturas que igual Ana tamén nos lo pode aclarar, non sei se é que está mal ou hai algún erro, pero polo que vimos pola pista de xeo hai 2 facturas, cada unha delas de uns 18.000, máis despois 1.000 euros da inauguración a cargo dunha banda de música tamén, e non sei se hai algo máis do que se nos esqueceu xa. Sería bom que algún día collera esa costumbre de decir canto realmente nos custa todo eso, non? Por cada evento que facedes, decir realmente o gasto que hai, para que poidamos tamén sopesar os demais se merece a pena ou non. Claro, decía Alén, vamos ir pouco a pouco, porque a nova lei de contratos, porque non podemos contratar. Bueno, pois vamos a dar os datos que dan os informes que dan nestes expedientes. Por exemplo, no tema de formigón, tedes un informe de reparo suspensivo do ano 2011. 2011. É dicir, estamos falando de 8 ou 9 anos. O que vos decía ese informe de reparo suspensivo era que tenías que contratar. Pois levades 8 ou 9 anos sin contratar. Non sei se é porque non dá tempo ou non interesa, pero non contratades cando teríades que ter contratado. O tema das publicidade, bueno, mellor dito, de compra de material, pois desde o ano 2012. O de instalacións deportivas, da piscina, directamente, incluído tamén ese monitor que despedichedes con un despido nulo e despois contratachedes a mesma empresa para prestar o mesmo servicio pero polo doble de cartos, pois o da piscina levades desde o ano 2009. 2009, concretamente o reparo suspensivo é de xaneiro de 2009. Logo estamos en 11 anos. 11 anos sin contrato na piscina. Si nos vamos a outros como o suministro de augas, no tema de suministro de augas levades desde febreiro de 2012. Mantemento de extintores desde marzo de 2015. Redacción de proxectos desde febreiro de 2012. O tema de telefonía e internet desde 2017.
Suministro de enerxía eléctrica, aquel contrato fastuoso que nos iba a ter moito aforro, xa non me interesa o aforro porque levamos desde o 2015 sin contrato. Suministro de combustible desde o 2014. Análisis da piscina municipal, control da auga desde 2014. Mantemento de ascensores desde 2015. Mantemento dunha aplicación informática en recadación, esa que non dá máis que problemas e que non permite facer, entre outras cousas, por exemplo, o fraccionamento de pago de impostos, pois con esa magnífica aplicación, que todos somos conscientes que dá problemas, desde 2014, sin contrato. 2014. Material de limpeza desde 2012. Transporte centro de día, creo que nunca tivo contrato, desde o ano 2013. Mantemento de parque, o parque municipal de aquí de enfrente, pois desde o 2017. Curiosamente, aquí tamén se debe comentar que no ano 2017 cobrábase polo mantemento do parque municipal 3.600 euros ao mes. 3.600 euros ao mes. No 2018, e entendo que tamén no que vai de 2019, pasamos a pagar 5.082 euros ao mes, sin justificar tampouco a que debida esa suba importante. A xente debe de saber que estamos pagando neste momento 5.000 euros ao mes polo mantemento do parque municipal. Estos son datos que aparecen nos propios informes, claro. Si lle podemos engadir pois outros como, por exemplo, o seguro de responsabilidade civil que ten contratado o Concello e que ten que tirar del con certa asiduidade, pois leva desde o ano 2009 sin contrato. Ou o recentemente contratado aparellador, arquitecto técnico, un contrato que a praza leva sin cubrir xa anos. Desde o ano 2014 se leva advertindo que se debe cubrir de outra forma. 2014, pois, cúbrese dunha forma que implica non cumplir ca legalidade que lle preocupaba antes tanto a Ana, e que implica tamén pagar 2.256 euros ao mes. E xa non vamos a mencionar o que ocurre con un servicio tan importante que ademais vos tira moito que falar a vos, que a escola infantil, o servicio da escola infantil aquel que o BNG puxera en marcha sin ter autorización da Consellería e que, bueno, clamaba de so ceo, bueno, pois vos levades algo así como desde o 20 de outubro de 2014 sin contrato, con informes de reparo desde 2014 e sin facer absolutamente nada. Advertiche desde que iba a desempezar o procedimento. En 2014 xa digo, bueno, pois o servicio da escola infantil estáse prestando, evidentemente, pero non hai contratación, o cal implica problemas, evidentemente, ou pode implicar problemas graves para o propio servicio, ademais de problemas tamén para a propia empresa que está gestionando ese servicio, porque o que entendemos é que está cobrando o mismo que cobraba o anterior contrato, que era do ano 2006. Non sei se lle dará beneficio económico ou non, pero desde logo a situación mudou. Logo, cumplir ca legalidade sí está ben, pero cumplirlo para todo. Decir que a nova lei de contratos complicou a nosa vida, que non temos vimbios, que non hai persoal, está ben, pero men, desde 2009, sin contrato, 11 anos, creo que dá tempo, salvo que non interese facer contratos, porque esta outra opción dos reconocementos extrajudiciais de máis xogo, os oferte máis ventaxas políticas a vos, porque ventaxas económicas para o Concello, desde logo, nas vemos tampouco, e de outro tipo non somos quen de velas. Bueno, con isto, absternos tampouco, nos vamos a votar en contra. Quen se teña que abster, que o advirta a propia Secretaría. Xa o fixemos no último pleno, donde había tamén facturas que podían implicar a obrigar a abstención a algún concelleiro ou concelleira. Volvemos a decir, se hai alguén que se queda chamar a elo, que se chame. Nos, en todo caso, en que non é a nosa función, advertímoslo tamén.
Bueno, empezamos pola primeira parte que comentabas, as facturas das nosas mulleres e a factura da pista de xeo que preguntabas a ver se era posible saber canta costaba cada actuación. Aquí hai dous tipos de facturas, por eso veñen dous expedientes. Eu penso que é importante deixalo claro. Por unha parte están as facturas que teñen algún tipo de reparo por parte de intervención, e por outra parte están facturas que son facturas do ano pasado, que teñen que vir aquí para poder ser aprobadas e pagadas porque hai un cambio de anualidade. Ese é o caso das nosas mulleres e da pista de xeo, porque son actuacións que se desenvolveron en decembro do ano pasado e por eso están aquí, non porque teñan ningún tipo de reparo. Esas dúas actuacións, concretamente, ademais, os saberes perfectamente, foron licitadas de acordo á nova lei de contratos porque así non lo exixía a lei, e precisamente para que non levaran ningún tipo de reparo nos tivemos que adecuar a esa nova lei e sacalas a concurso. Como foron licitadas, foi un concurso, unha forma pública e aberta, neses pegos de licitación están perfectamente recollidos os custes de cada actuación, co cal penso que non hai ningún tipo de problema por ver eses pregos, nin pola nosa parte nin pola vosa. Despois comentabas máis temas de contratos que son contratos que están sin actualizarse desde hai anos. Eu penso que a lei quería comentarse tamén algo sobre eso. Me imagino que o tema da pista de xeo con isto queda aclarado, non sei ahora mesmo a cantidade, pero bueno, que se pode consultar tanto pola vosa parte como por parte de todos os veciños. Se licitou, sí que me gustaría decirlo, se licitou para 2 anos. Esas dúas facturas corresponden a esa licitación. Por a miña parte, decir que, efectivamente, é certo que hai unha serie de contratos sin formalizar, pero tamén hai moitos outros que están formalizados, e tamén hai outros nos que se está traballando. É dicir, o da piscina, pode decir que sí, que estamos xa prácticamente que eran matando nel, estamos traballando tamén no cementerio, verdad? A objetivo de piscina, sí que non o cementerio, o parque municipal tamén. O parque municipal viña motivado tamén ese aumento, que tamén non sepa, porque inicialmente había só unha persona dedicada a aquella xornada ao mantenimento do xardín, unha persona a xornada completa, que o resultado evidente de que estaba en perfecto estado de nervista. Insistir no mismo, é dicir, non mezclar os temas, é dicir, neste caso, falamos de reconocimientos extrajudiciais, son facturas que están pendientes do ano pasado, de finais de ano pasado. Algúnas delas, como vemos pico Ana, están vinculadas a contratos que estaban en vigor, pero que por ser final de ano, quedaron hasta ahora para proceder a seu pago, se reconhecidas proceder a seu pago. E despois, en canto ás outras, se foron de reparo, o que faise as advertencias, é dicir, nos informes de intervención, faise as advertencias por parte da que hai que licitar. Nelo estamos, xa te digo, vamos avanzando pouco a pouco, gracias ao Departamento de Contratación, a labor que está facendo, pero tamén, ainda que non o credes, o paso en materia de contratación da nova lei de contratos cambiou e ben, é dicir, adaptarse houve un parón fundamental desde marzo hasta prácticamente xullo do ano pasado. Non se fixo nada nin aquí nin a ninguna administración, é dicir, local nin autonómica, entre o proceso de adaptación, o que conlevou unha serie de retrasos, e as licitacións, se están salindo ahora, se están executando ahora, precisamente é a consecuencia do retraso de fai un ano. É dicir, porque calquera proceso de licitación, desde que se aproba o proxecto, xa será por POS, xa será por a subvención correspondente, se aproba o expediente de licitación na correspondente Xunta de Goberno, se publica, se presentan as ofertas, a apertura de ofertas se adjudica e se ejecuta, pasan un bon número de meses. Por iso, todo o mundo pode ver agora mesmo que estamos ejecutando as obras dos postos de afecto que, sendo condicións normais, a mellor se estarían prácticamente todas rematadas, pois, a fines de ano ou principios de ano. Ese é o caso de 3-4 meses de implementación da nova lei de contratación, levou-nos a esta situación. Pois, pola miña parte, decir que, insistir, os argumentos judiciais, un procedimento que xa se ven levando a cabo, como dixen en outras ocasións neste pleno, un procedimento habitual, facíamos nós, facemos vos, falamos os que veñan, calquera
un procedimento que está e contemplado, simplemente facer pago a aqueles gastos ocasionados no exercicio anterior reconocer esas obrigas postuladas. Sí, mira, a ver, pues por partes. Ana, sí, houve un procedimento de contratación, pero acabo de decir que hai unha factura de 1.000 euros por a inauguración da pista de xeo que non iba en ese contrato. Entonces, nos o que decimos é que moitas das veces o que facedes é cousas por fora de contrato. Sobre todo cando os contratos superarían os 18.000 euros, ¿no? Por aquilo de poderlo facer por outro sistema, ¿no? Pues nos o que pedimos é que sería bo, sano, ¿no? Que cada acto que fixerades, cada programación que liberades, fixerades un balance económico de luz, pero concreto, ¿no? Con todos os gastos que leva implícitos, ¿no? Despois, decían que, bueno, de pasar de 3.000 euros a 5.000 no mantemento dos xardíns, que a millón anotouse, evidentemente, e que era debido a que obriga a haber unha persoa que está a xornada completa. Home, eu non sei quen para decir o que se debe pagar a unha persoa a xornada completa dentro do xardín municipal. 5.000 euros ao mes. Bueno, non é o salario únicamente, xa, vai incluído o material, vai incluído todo. Correcto, entonces por que a veces pagamos cousas a outras empresas por suministro de material para o xardín municipal? Porque o hai, e trouxeches facturas aquí, ¿no? Entonces, digamos claramente que hai en ese contrato. Non podemos decir porque non hai contrato, co cal eso abre a espita. E ora pago de 5.000 a este, e despois virá outro que me trae material para aquí, virá tamén a traer uns bancos, a traer unhas papeleiras, e sigo pagando. E canto nos sale todo eso? Pois iso que estamos preguntando tamén, eso que queremos saber. E por outro lado, dis que a nova lei de contratos, bueno, o ano pasado, desde marzo hasta xuño, non se fixo nada, sí, pero volvo a repetir, 2009, 2012, 2015, se sigo botando contas, pero bueno, a ver, non che Eso comentaba por o teu comentario que estaba ao mesmo todo o obras, solo por las obras, vale. O sea, que debemos casualidades. O sea, que debemos desde 2009 sin contratos, en algún caso non preocupa, ¿no? Preocupa, claro, preocupa. Non che preocupa, por exemplo, que a escola infantil debe desde 2014 sin contratos? Sí, preocupa, claro, preocupa. E esa preocupación a que te levou? Aí movendo pouco a pouco o expediente. No, pero tampouco a pouco que lle combinante, tampouco a pouco que en febreiro de 2014 lle comunicabades á empresa que tiña como máximo hasta o 20 de outubro de 2014 para prestar servicio mentras levabades adiante o expediente de nova contratación. 20 de 10 de 2014. Pois estamos no 2019, creo que non fai falta decirlo. O expediente debe ser complicado, porque non se fixo nada. E, bueno, as consecuencias que eso pode ter, vos saberedes, e teredes que explicarles tamén a que les hai que explicar, Eso é o que entendemos nós. Bueno, perdón, solo para rematar, porque volves a incidir o tema da pista de xeo, Kiko, vamos a ver, a nova lei de contratos, o falamos antes, nos obriga a licitar, independentemente da cantidad de todas aquelas actuacións que se repiten no tempo. É o caso da pista de xeo, que creo que comentei dúas veces. Por un lado, é unha actuación que sobrepasa os 14.000 euros, o cal tería que ser licitado, e así se fixo, e por outro lado, é unha actividade que se mantén durante máis de 2 anualidades, co cal tamén nos obriga a licitalo, e por eso se licitou. Non hai ningún tipo de fraccionalidade de facturas, como decías ti, porque foi unha actuación que foi licitada, independentemente da cantidade. A factura da inauguración, pois, é precisamente eso, un concepto dunha banda infantil que se realizou coincidindo coa apertura da pista de xeo no Nadal. Non ten nada raro, nin ningún tipo de fraccionamento de facturas de ningún tipo, porque non ten nada que ver a empresa que presta o servicio da pista de xeo con unha banda infantil que fai unha actuación na nosa vila. Creo que, evidentemente, nin se trata da mesma empresa, nin se factura a mesma empresa, co cal non hai ningún tipo de irregularidade. Estou che dicindo concepto, Ana. Concepto. Esa banda infantil que te dices, no, na factura, o concepto é inauguración da pista de xeo, no? Tampouco entro a ver o que tedes en publicidade da pista de xeo, que tamén hai. O sea, que todo ten que ver ca pista de xeo. Entonces,
Cando licitas, moi ben, licitas o que queres licitar, correcto. Nós o que estamos pedindo é que te sentes algún día con o resto e nos digas, mira, da pista de xeo, entre a inauguración, entre a licitación, entre a publicidade, entre o chocolate con churros e o que queiras, o gasto que fixo o Concello foi de tanto. Perfecto, non hai ningún problema, non o pediche hasta hoxe. Como que non, Ana? Pero, por favor, Ana, si levámoslo pedindo en toda a legislatura, a ti e a Monse, con todas as actuacións que facedes, porque é hoxe o día que non sabemos cando, claro, obligadasnos a andar mirando decretos e a facer sumas. Non hai problema, Kiko, nos sentamos cando teirades, porque non hai ningún ánimo de ocultar nada. Con cal, con chocolate, con churros, se pagou a artesana, está a factura aquí, a inauguración foi unha banda de nenos, unha banda infantil, que tamén aparece a factura, co cal nos sentamos cando teirades e axuntamos todos, que todas, que é o que estás pedindo, non hai ningún problema. Vale, pois avisa a Toñito e que nos leve tamén o de formigón, que entón xa nos damos por satisfeitos. Por rematar o pleno, e antes quero aclarar unha serie de cuestións sobre o formigón, xa se vos dixo máis veces, se mirades as facturas, tedes os albaranes ali, e, digamos, donde se vota ese hormigón están os albaranes nas facturas, e as facturas e os albaranes están a vosa disposición, entonces xa está ben de tratar de votar sombras sobre cousas que son perfectamente normales e transparentes, por menos desde que estamos nosotros aquí. Falabas antes, ou falabades, de que se está detraendo cartos de partidas sociales para unha serie de cousas, según vosotros, as festas e outro tipo de cuestións. Se sacan cartos de partidas que despois se van a volver a suplementar, por lo tanto, que non quede ninguna dúbida de que non se vai detraer cartos de servicios sociales e que vai haber non se vai traballar suficiente nese departamento. Sempre decimos o mismo, en servicios sociales é un área na que aí sí que non miramos o gasto no sentido de que se suplementa esa partida todo o necesario. Por lo tanto, neste caso, o que se fai é, con absoluta transparencia, pedir a este pleno e traer un expediente, dos expedientes de conocimiento extrajudicial de crédito, e evidentemente o que pretendemos é pagar o máis rápido posible aos proveedores, dos cales a maioría son da localidade. E, por lo tanto, pues, se trae cartos de unhas partidas que despois se van a suplementar, porque temos todo o ano para executar ese gasto, e, por lo tanto, non vai haber ningún problema en outro departamento por cuestión de que se adianten estos pagos. Quero recordar que porque se fala con carácter xenérico de que estos pagos son a maioría pois, de festas, carpas e tal, son de gasto corriente na súa maioría do Concello das Pontes, e se pode ver e quen son os proveedores, porque son pois, desde fotocopiadoras hasta alguna obra, proveedores como Alija, proveedores como Publicidade Digital Galega, como FITER, como Luminos Meidelo, José Manuel Bouza García, Sumiva, Arprosa, Mercartabria, Josefa González, Elicio, Jaime Vilago y Ramil, despois hai Telefónica tamén, Julio Gómez da Silva, Intacta, despois hai un montón de facturas de electricidade, de aula, de dislar, combustibles, como digo, arquitectura, materiales e construccións, é dicir, pódese ver que a maioría primeiro son suministros absolutamente ordinarios do Concello, na medida do posible son suministradores locales, aí sí que se pode decir que hai un certo dirixismo desde o goberno local, non o ocultamos, a diferencia do que ocurría hai anos, na que o proveedor era un para as obras e outro para outro tipo de provisionamentos. Nosotros procuramos traballar con todos os proveedores locales. Tamén as cousas cambiaron bastante e é certo que antes pues, había que contratar determinados servicios ou actuacións e ahora hai que contratar absolutamente todo. E iso, evidentemente, cando non tes no Concello un departamento de contratación, pois leva o seu tempo. Ahora, decir que aquí traballamos con desgano, con deixadez e non se contratan os servicios é completamente falso, porque evidentemente, como se falaba tamén do tema da guardería, ao Concello primeiro que lle preocupa da guardería é que preste un servicio axeitado a todos os veciños das Pontes. Creo que dispoñemos neste Concello un servicio de guardería de calidad insuperable, incomparable con ningún outro servicio da contorna, con diferencia, e iso o saben os usuarios, e evidentemente o que se contrata digamos, o servicio administrativamente é algo que nos preocupa e que está en marcha. Están os procedimentos de contratación en marcha, están os
os pregos en marcha e están todo o procedimento en marcha, o mismo que o contrato de suministro de enerxía eléctrica, pero que antes, se estamos falando de que se provee, o Concello se provee de servicios pois por centos, pois se supón que facer centos de contratos, e repito, cando non hai un departamento de contratación que se está formando pouco a pouco, se están contratando administrativos e que dependen de secretaría, que xa bastante cargada está de traballo, como para encima ter todo isto e que dependa de un solo funcionario prácticamente, pois entenderdes que isto requiere un certo tempo. E ademais, isto non é algo que pasa só no Concello das Pontes, podemos ver o que pasa no Concello de Ferrol, que está infinitamente peor que no Concello das Pontes, sobre todo nestes temas, o que pasou nestes 4 anos, pois que eso podemos ver en todos os concellos da contorna. Entonces, é un problema que temos todas as administracións públicas de España e que evidentemente estamos solventando. Ahora, o que teñen que ter claro os veciños das Pontes, que aquí as cousas van con absoluta transparencia e por eso os expedientes veñen completos e veñen a pleno. Así que nese sentido os veciños poden estar tranquilos. Procedemos a votar. Deixaste unha última pregunta, nada máis. Procedemos a votar, Tico. Pero unha última No, pregunta. pero que xa che deixei debatir cos compañeros todo o que quixeches. Bueno, pues, Pois agora vamos a proceder a votar, se non che Unha última pregunta, nada máis. Procedemos a votar, se non che importa. Gracias. Empezamos mal. Expedientes que tedes feitos desde febreiro do ano pasado, porque os traguedes ao largo. Claro. Digo, hai expedientes aquí, hai facturas aquí, que os incluíchedes no reconocemento extrajudicial número 4 do mes de febreiro e que despois as quitachedes. E veñen hoxe a este. A pregunta é por qué? Tiñan algún problema daquela, agora? No, xa sei a que te refires, sí, vale. Son as que estaban ao final de todo do número 14, deixame buscadas. Número 14 non, do número 13, perdón, do número 13. As que teñen reparo suspensivo, non. Son as facturas que van contra o postproveedores de 2019. No seu momento, intervención comentada de traerlas a reconocimiento extrajudicial para que quedaran reconocidas, como vendía a palabra, e non se consultaba con a Diputación. Consultaba con a Diputación sí que se poden traer, que quedan reconocidas en canto a Diputación de aprobación definitiva do pos-2019, no cual está incluído estas facturas, estas 5 facturas que son do pos-proveedores, podese proceder ao seu pagamento. Entón, xa quedan reconocidas para proceder ao seu pagamento en canto teñamos outra autorización da Diputación. Simplemente un formalismo que non cambiou nada a situación. Había a dúbida daquela e quitouse porque non se había consultado co Departamento de Diputación que correspondía. Mes de febreiro, non? En febreiro non se consultou e ahora consultou. Sí, meternos a ver. Vale. Meteros ahora para agilizar o pago, non se explicaré, pero agradecerei que nos teñamos os turnos de intervención, porque esta pregunta creo que podía facer xa desde o primeiro momento. Sí, pero esqueceuse. Tiña apuntado. Correcto. Bueno, pois procedemos a votar. Punto número 1, aprobar o reconhecemento extrajudicial de crédito número 13/2019. Votos a favor? Abstencións? En contra? Segundo punto, aprobar o reconhecemento extrajudicial de crédito número 14/2019. Votos a favor? Abstencións? En contra? Moi ben, moitas gracias. Recordar que ahora ás 12 temos un minuto de silencio para protestar contra un dos últimos asesinatos de violencia machista e invito a todos os membros da corporación a asistir a ello. Gracias.